Diga lo que digan las mujeres, estamos. Horror Combativo 2, valencianos Mafalda, cabezas de cartel por toda España, serán un dos grupos estrela que abrirán en Chantada o Castañazo Rock 2018. Xunto a eles, polo escenario do mercado chantadino pasarán o vindeiro 2 e 3 de novembro 13 grupos de rock de zona internacional, nacional e galego. Do cartel caeu a última hora os franceses La Face, que serán sustituídos polos checos Noja. Así o anunciaron os organizadores durante a presentación do evento na Casa de Cultura, quenes advertiron que esta edición, a 16ª, será unha das de maior calidade musical. No ato participou a deputada de Cultura, Pilar García Porto, que anunciou a renovación da colaboración da Deputación para esta e as vindeiras edicións, pois, segundo destacou, esta cita é xa un revulsivo económico e turístico para Chantada e toda a comarca da Ribeira Sacra. O festival desenvolverá paralelamente un castañazo infantil, cantos de taberna, xogos bravús e un magosto. As entradas a 20 euros o día e 32 o bono completo poderánse mercar ata 1 de novembro na web do evento. A vila coas portas abertas para todos os que queiran vir.